Hai algo máis de 2 anos, Adrián Rodríguez tomou a decisión de escribir un libro biográfico sobre Xosé Rivas Fontán. Facíao despois de anos recorrendo a él para completar as crónicas políticas que lle tocaba escribir no Diario de Pontevedra. Cando morreu Carrillo, ou cando morreu Suárez, ou cando foi a dedicación do rei, pois falábamos con xente que convivira con esas persoas. As mellores historias sempre as contaba Rivas Fontán. Entón a min se me ocurriu que podía aglutinar nun só volume esas historias de Rivas Fontán. Logo o proxecto foi crecendo, converteuse en algo moito máis grande, tamén pola colaboración de Rivas Fontán, que se involucrou moito no proxecto, e saiu o libro que máis que unha sucesión de anécdotas é outra cousa pois máis elaborada e que trata de reflexar unha época tanto a nivel pontevedrés como a nivel autonómico e nacional do que é a política deses anos. 17 días de entrevistas, 50 horas de grabacións e a completa hemeroteca de Rivas Fontán axudaron a configurar unhas memorias ás que algúns lle atribúen o cualificativo de thriller. Rivas Fontán, por encima de todo, é unha persoa moi ordenada. Cada día que chegamos ali á súa casa de Verducido, el tiña apuntados 2 anos de historias que el creía que tiñan que ter un reflexo no libro. El ten unha hemeroteca que eu chamaba egoteca de 150 tomos, digo ben 150 tomos, con todos os recortes de prensa da súa época na vida pública. El, antes de que eu fora, o día anterior, repasaba 2, 3, 4 tomos, e iba apuntando, eso permite activar a súa memoria. E iba camiñando pouco a pouco como esos castillos que se van facendo a pezas, non? Como se foran rompecabezas. E logo el pasaba ao mellor un día de relato, transcorrían 3 ou 4 días e logo volvía pois con algunha pregunta dicindo isto non me quedou claro, ou senón recorríamos, como el dixo, a hemeroteca que temos e trataba de contrastar, é dicir que de contrastar, eu creo que con respecto á verdad que eu lle dicía, pero a verdad absoluta. Dende a súa publicación, a acollida ten sido moi boa. Houve moi boa acollida porque o que digo é certo, non é só un libro de Pontevedra, sino tamén un libro que permite, por un lado, coñecer a personalidades que todo o mundo sabe quen son, pois, como digo, Carrillo, Suárez, Fraga, Cuíña, Felipe González, xente coa que conviviu Rivas na súa época, porque Rivas estuvo no meollo tanto en Pontevedra como en Galicia como en España, e logo tamén permite unha cousa moi importante que creo que é coñecer como funciona o sistema. O libro fala dunha forma de facer política que nada ten que ver ca actual. Que era o que pasaba? Que desde as distintas ideoloxías o proxecto era un proxecto común de España. Entonces discutíase como eu quería ver a España do futuro, pero o tema é que o asunto salía adiante, resolvíase. E a prova deso é a Constitución, que é unha Constitución que, salvo uns cuantos votos negativos da Alianza Popular e a abstención de que foi da minoría vasca e catalana, pois a Constitución, que é unha obra inmensa, con moitísimos artículos, saleu prácticamente co apoio de todo o mundo. Sucedía o mesmo a nivel local, durante os 12 anos nos que Rivas Fontán foi alcalde de Pontevedra. Os concellais delegados de áreas do Ayuntamiento eran de distintos partidos políticos, eran meus delegados. Poño, por exemplo, Pilar Allega do Bloque era a delegada de Xardíns, Isidro Caballería era o delegado de Sanidade, Fortes era o delegado e presidente da Comisión de Urbanismo. É dicir, había un obxectivo común que non era poñernos verdes entre nós, aínda que de vez en cando aparecían as diferencias, pero o obxectivo que era o que viñamos era o interés sobre todo ciudadano. E de feito, naquela época, os partidos estaban moito máis diluídos. Pero non esquezamos que, ante todo, solo Rivas Fontán é unha biografía. Pois vese un Rivas Fontán como é como político, que é un político executivo, un político directo, que miraba pouco as consecuencias, que quería executar os proxectos, e logo tamén o seu proceso personal do que supón para unha persoa que pasa un proceso judicial longo e complicado, e como eso afecta a súa vida persoal, e como tamén, en certa maneira, acabou con unha carreira política que logo se recuperou, pero que, como estamos vendo hoxe en día, con políticos como López Orozco, como Fernando Blanco, políticos que tiveron que apartarse da vida pública e que logo saíron absoltos, pero que ninguén é capaz de resarcilos dese daño que sufriron. Adrián Rodríguez e Xosé Rivas Fontán estarán mañá no Culturgal asinando exemplares. Será entre as 12 e a 1 no stand 99.